Festival Baladigái é un festival que empezou no ano 14 casi de unha maneira familiar, casi, no? Pouco a pouco, moi pouco a pouco, fomos medrando hasta, non sei, nestes momentos que podemos ser considerados de música de cámara como os millores de Europa, no? Pero eso foi un esforzo que fixemos entre moita xente, desde as institucións públicas, das institucións privadas, unha figura que temos no festival que se chaman os amigos, que tamén participan tanto económicamente como moralmente, e despois eso é o que fai especial, que facemos como unha comunidade, non? De xente aficionada á música e que foi animando tamén a xente nativa da zona da Mariña a participar neste festival e encher por todos os concertos como nos pasa todos os anos, non? Iso que creo que o fai especial. Esta edición especial a facemos porque queremos facerlle tamén un homenaxe a un gran músico coruñés, de Marcel de Ladaliz, que é un músico do século XIX, naceu no 1826, por lo tanto este ano fase 200 anos do seu nacimento, non? Entón, para eso, organizamoslle un concerto-conferencia en que falaremos sobre a vida del e ao mesmo tempo interpretaremos obras de Marcial de Ladaliz, que está, pois eso, como dixen antes, considerado como un dos músicos románticos máis importantes non en Galicia, sino en toda España, non?